fondo. E rasante dereita 3 menos menos, moi seguido de izquierda 3 menos menos, 3 menos menos, moi seguido de izquierda 3 menos menos, moi larga, 3 menos menos, moi larga. Salimos a fondo, e izquierda en cruz izquierda 3 máis, izquierda en cruz izquierda 3 máis. Rasante izquierdo fondo sin dudar e 200. Ollo, frenamos para cruz izquierda 1, moi sucio, grava. Ollo, frenamos para cruz izquierda 1, moi sucio e grava. 200. Rasante para cruce dereita 1 e 25. Rasante para cruce dereita 1 e 25. Izquierda larga fondo izquierda, seguida de izquierda 3 moi sucia, 3 moi sucia esa, e 25. Izquierda vista 3 máis, que enlaza con dereita fondo, e ollo frenar para cruce dereita 1, ollo frenar para cruce dereita 1, 25. Izquierda redonda 2, boa, e 25. Izquierda redonda 2, boa, e 25. Dereita larga 3 menos, seguida de dereita vista 3 menos menos, pa dereita vista 3 máis, 50. Izquierda 3 máis, 3 máis esa izquierda, e izquierda 3, 25. 3 solo esta, 25. Izquierda larga 3, 25, e frenamos en dereita para cruz izquierda 2 máis. Frenamos en dereita para cruz izquierda 2 máis. Izquierda moi larga 3, 25, moi larga 3 solo, de 25. Dereita 3 menos, 25. 3 menos esa dereita, e 25. E izquierda vista fondo, e frenamos en izquierda para dereita 3 máis. Frenamos en izquierda para dereita 3 máis. 25. Ollo, frenar e abrir para cruz izquierda 2 menos. Salimos en dereita fondo, 25, izquierda 3 máis, 25, e dereita para rasante, dereita en cruce 3 máis, dereita para rasante, dereita en cruce 3 máis. Traza 100 hasta stop, traza 100 hasta stop, e ollo frenar para izquierda 2 máis en cruce no ceñir, izquierda 2 máis en cruce no ceñir. 10, izquierda 2 en cruce, 25, abrirse para cruce dereita, 1, estreito, abrirse para cruce dereita 1, estreito, e 25, rasante dereita 3 máis, moi seguido dereita redonda 2 por dentro, moi seguido dereita redonda 2 por dentro, izquierda redonda 2 máis por dentro, redonda 2 máis por dentro, e salimos en dereita fondo, 50, rasante reto fondo, 50, e rasante izquierdo 4, seguido dereita larga 3 por dentro, sucia, seguido de dereita larga 3 por dentro, sucia. Salimos en izquierda larga fondo izquierda, e rasante reto, moi seguido de rasante en cruce dereita 2 máis, rasante en cruce dereita 2 máis, moi seguido de cruce dereita 2 máis por dentro, traza 50. Frenamos en dereita para cruz izquierda 1, frenamos en dereita para cruz izquierda 1. Izquierda 2 máis a izquierda, moi seguida de dereita 2 menos, moi seguida de dereita 2 menos, 10, dereita 2 en cruce por dentro, e salimos en izquierda larga 3 menos menos, salimos en izquierda larga 3 menos menos, enlaza con dereita 3 máis, pa dereita en rasante fondo, 50, e rasante dereita fondo sin dudar, 50, fondo sin dudar, 50, e rasante reto fondo sin dudar, e ollo despois do badén izquierda 3 menos menos, ollo despois do badén izquierda 3 menos menos, enlaza con dereita 3 menos menos, e 25, e cruz izquierda 2, 200. Por aí vamos, por aí viñache fuertísimo, dereita fondo 200, por aí viñache moi ben, vamos ahora. Izquierda fondo, seguida de izquierda larga 4 máis, no ceñir ao final. Izquierda fondo, seguida de izquierda larga 4 máis, e no ceñir ao final. Enlaza con dereita fondo, 50, izquierda 3 menos por dentro, 3 menos a izquierda por dentro, enlaza con dereita 3 menos, 25, izquierda 3, 25, non aproveites tanto, dereita 3 máis, 100, 3 máis a dereita, e 100, izquierda 4, e ollo, frenamos en dereita no ceñir para izquierda 3 menos menos,
izquierda 4 esta, e ojo, frenamos en dereita, no ceñir, pa izquierda 3 menos, e 25, rasante izquierdo fondo, e dereita 3 menos por dentro, se cierra, 3 menos por dentro a dereita, se cierra, e 25, izquierda 3 máis, 50, 3 máis de izquierda, 50, dereita 3 por dentro, 3 solo esta dereita por dentro, moi seguida de izquierda redonda, 2 menos, moi seguida de izquierda redonda, 2 menos, 3 menos, 10, dereita acaban rasante reto fondo, moi seguida de dereita 3 menos por dentro, acaban rasante reto fondo, moi seguida de dereita 3 menos por dentro, e 50, frenamos en dereita para izquierda redonda, 2 máis tarde, frenamos en dereita para izquierda redonda, 2 máis tarde, dereita 3 máis, enlaza con izquierda fondo, 50, dereita 3 menos por dentro, sucia, 3 menos por dentro esta dereita, sucia, e 50, e izquierda 3 menos, ollo coa valla interior, izquierda 3 menos, ollo coa valla interior, e 50 con rasante reto fondo, 50 con rasante reto fondo, rasante seguido dereita larga 3 menos, se cierra, seguido dereita larga 3 menos, se cierra aquí, pa izquierda 3 menos, larga 3 menos, se cierra, pa izquierda 3 menos, 25, dereita 3 menos por dentro, sucia, 3 menos por dentro, sucia, e 50, izquierda 3 máis a izquierda, e izquierda vista 3 solo é vista esa, 25, izquierda vista fondo, e izquierda 3 menos, 25, 3 menos esta, dereita 3 menos, ojo no ceñir, 3 menos, ojo no ceñir, e 25, e dereita 3 máis por dentro, enlaza con izquierda 3 máis, e izquierda 4, dereita vista 4 a dereita, izquierda 3 menos, no ceñir, 3 menos a izquierda, no ceñir, dereita moi larga, 3 menos, no ceñir ao final, moi larga, 3 menos, no ceñir ao final, izquierda redonda, 3 menos, redonda 3 menos, esta izquierda, 50, dereita fondo 25, fondo a dereita 25, dereita vista 3 solo, e seguida de izquierda moi larga 3, seguida de izquierda moi larga 3, 10, dereita redonda 3 menos, redonda 3 menos esta, izquierda 3 menos, 10, 3 menos, 10, e izquierda 3 menos tarde, 3 menos tarde, dereita moi larga, redonda 3 menos, moi larga e redonda 3 menos, e 50, e izquierda moi larga 3 menos, e 100, vamos máis, moi larga 3 menos, e 100, vamos, a abrirse para izquierda 4 e 200, abrirse para izquierda 4 e 200, dereita fondo, seguida de dereita fondo, e izquierda dereita fondo, 25, dereita fondo por dentro, 25, e izquierda 4, seguida de izquierda 4 menos, 4 esta, seguida de izquierda 4 menos, 25, dereita 4 menos, e dereita 4 máis larga, izquierda 4, e acaban rasante para dereita 4 por dentro, acaban rasante para dereita 4 por dentro, izquierda vista 4, para dereita 4 por dentro, izquierda vista 4, 50, e abrirse para dereita 4, 20, izquierda 4, 25, abrirse para dereita 4 aquí, izquierda 4, e 25, e ollo frenar para izquierda 3 menos, ollo frenar para izquierda 3 menos, 25, dereita fondo moi larga, se cierra pouco, fondo moi larga, se cierra pouco, para dereita fondo outra vez, 50, e dereita 3, no ceñir, fondo ahora, e ahora dereita 3 solo esta, no ceñir, dereita 3 máis por dentro, enlaza con izquierda fondo, e traza 25, e frenamos en izquierda, frenamos dereita para izquierda 3 menos, frenamos dereita para izquierda 3 menos, salimos en dereita fondo, no ceñir, 25, izquierda 4 esa izquierda, enlaza con dereita fondo, e 25 por izquierda, frenamos en dereita para izquierda 2 máis en puente, frenamos en dereita para izquierda 2 máis en puente, dereita 2 máis, no ceñir, enlaza con izquierda 3 máis, e izquierda 3 no ceñir, enlaza con dereita fondo, 50, e meta en dereita fondo, que animalada, que animalada.